O Unión asalta os postos de promoción ao impoñerse ao campo lameiro. A Banqueiro e Valiño non puntuaron esta xornada e a Esteirana empatou na súa visita ao Praíña. Resultados dispares os rexistrados esta fin de semana na primeira Futgal. A competición deixou de todo nesta 11ª xornada. No grupo 5, o Unión impúxose ao campo lameiro para regresar a postos de promoción. Sen embargo, o Abanqueiro caeu pola mínima ante o Ribadumia e o Valiño non puido conter o San Martín. O Municipal de Vilas acolleu un dos encontros máis agardados da competición. Sobre o verde víronse as caras dous aspirantes ao ascenso, Unión e Campo Lameiro, e os locais impuxeron a súa lei nun gran encontro. Os vermellos tomaron a iniciativa e pouco a pouco comezaron a xerar ocasións e antes do cuarto de hora de xogo, Óscar Galván xa abrira a lata para adiantalos. Os achegamentos máis perigosos protagonizaba o seu Unión e no 35 Ismael Cerqueira duplicou a vantaxe co 2-0 co que se chegou ao descanso. Os de Asados contiveron os intentos do Campo Lameiro por meterse no partido e o marcador non se volveu a mover. Triunfo importante e de mérito para a Unión, que volve a ser terceiro na táboa. E o Ribadumia é segundo despois de impoñerse pola mínima a un gran Abanqueiro. Os boirenses recibiron a visita dun dos mellores conxuntos do grupo 5 e puxeron non apuros en varias ocasións. Foron os pontevedreses os que máis perigo xeraban e pasada media hora de xogo superaron o defensa local para poñerse por diante. Golpe que o Banqueiro encaixou buscando de novo o empate, pero o Ribadumia non fixo concesións e as ocasións boirenses non atoparon o resultado agardado, polo que o 0-1 foi o marcador definitivo. Derrota pola mínima do Banqueiro, que é 14º e conta con 4 puntos de marxe co descenso. Nos postos perigosos segue o Valiño, que esta fin de semana non puido puntuar. Os crucenses visitaron o Municipal de Vilaxoán, onde o San Martín acabou deixando os 3 puntos. De feito, comezaron entoados os locais que se puxeron por diante no minuto 5 do partido. O Valiño intentou bater a portería rival e conseguiuno xusto antes de enfilar vestiarios no descanso e dende o punto de penalti. Daniel Ozores non errou dende os 11 metros para colocar a igualada que volvería a rachar os locais no 52 e tamén de penalti. O San Martín confirmou a súa superioridade no 67 e no 89, deulle a puntilla ao marcador co definitivo 4-1. O Valiño permanece ante penúltimo, pero mantén a zona de permanencia a un punto. E no grupo 2 a Esteirana segue pechando a clasificación, pero logrou facerse cun punto que a coloca un pouco máis cerca da permanencia que agora ten a 4. Os muradáns viaxaron ata o Juan Amado para ver as caras co Praíña Sporting Club e firmaron un partido moi serio. O inicio estivo equilibrado e no minuto 33 Antón Olveira inclinou a balanza cara aos visitantes e 5 minutos despois Pablo Rama fixo o 0-2. Todo parecía baixo control da Esteirana, pero o Praíña buscaba curtar distancias e o conseguiu no 45+1, deixando tocados os visitantes. E xa na segunda metade, o Praíña empatou no minuto 70, igualdade que xa non se volvería a romper.